O campo europeo volve estar en pé de guerra. O pasado xoves a firma do Tratado Comercial entre a Unión Europea e o Mercosur era inminente. As protestas estouparon en Bruxelas. Milleiros de agricultores cortaron rúas e paralizaron o corazón das institucións comunitarias. Houbo disturbios, enfrontamentos coa policía e derramamentos de produtos. Neste contexto, a Unión Europea decidiu aprazar a sinatura do tratado tras a oposición de Francia e Italia. Dende Bruxelas esperan que se poida rubricar o acordo en xaneiro. Mentres tanto, a Unión de Países Sudamericanos presiona e os líderes brasileiros ameazan con rachar as negociacións se non se pecha cedo. Pero, que é o acordo co Mercosur e por que levanta tanta oposición? A resposta está na enorme área de mercado libre que crearía o trato debido á supresión de aranceis. O campo teme unha entrada masiva de produtos agroalimentarios procedentes de Brasil, Argentina, Uruguai ou Paraguai, como por exemplo a carne de vacún ou os cereais. Estes produtos chegarían ao noso mercado con prezos máis baixos e terían menos garantías que os elaborados na Unión Europea. É dicir, unha competencia desleal que afundirá os prezos e poñerá en risco as explotacións máis fráxiles. Todo isto chega nun momento moi tenso para o agro, despois da subida dos custos de produción e a posibilidade de que se recorten os fondos da política agraria común. O acordo con Mercosur podería ser un novo golpe a un sector que pende dun fío. Claro, pero como podería afectar, Bernardo, esta situación a Galicia? Pois hai que dicir que o Mercosur é un bloque comercial, un acordo entre varios países de América do Sur, como Brasil, Argentina, Uruguai ou Paraguai, pensado para facilitar o comercio entre eles e que está en proceso de adhesión. O acordo coa Unión Europea leva máis de 25 anos de negociación e pretende eliminar a maioría de aranceis de tarifas entre ambas rexións ao longo de 15 anos. Como vimos de escoitar, en Bruxelas, milleiros de agricultores europeos saíron á rúa para protestar contra o acordo comercial coa Unión Europea e contra os posibles recortes da política agraria común, a coñecida PAC. E por iso a firma do acordo queda aprazada ata xaneiro. Pois ben, como influe en Galicia? Nos compramos e vendemos produtos con países do Mercosur. Galicia exporta peixe, conservas, roupa ou tamén produtos industriais e importamos materias primas e tamén produtos agrícolas. Para nós, que somos terra de gandeiros, agricultores e xentes do mar, o acordo co Mercosur xera preocupación porque pode traer máis produtos de fora a prezos máis baixos, facendo así máis difícil competir as nosas explotacións galegas. Por iso, dende a Xunta, pídese que se manteñan os fondos europeos para garantir a produtividade e tamén a supervivencia do sector primario. Traducido, como nos pode afectar esta situación de tensión? Alba. Pois pode afectarnos de cheo, Bernardo, unhas consecuencias que teñen moito impacto, sobre todo aquí no día a día das explotacións galegas. Román, que tal? Moi bo día. Como estás a levar toda esta situación de tensión, sobre todo aquí nas explotacións? Bueno, é unha situación de incertidume, porque estáse dando case a tormenta perfecta, ou a treboada perfecta. Estamos pendientes de que pasa con Mercosur, se firma, se non se firma, dermatite nodular, que en Francia sigue aí, que é o xérmolo de todas as protestas, e aparte agora tamén nos despertamos con que a Unión Europea, a Comisión, quere reducir a subvención da PAC en prácticamente case un 25%. Imos, se che parece, parte por parte, falas de Mercosur, dos precios, hai moita diferencia? Home, o primeiro que hai é unha competencia desleal, é dicir, a nos exíxenos unha trazabilidade, a nos exíxenos unha calidade microbiolóxica e unha calidade organoléptica que a eles non vamos a poder exixirlle nin demostrar que é así. Co cal, as condicións laborais que desempeñan nesos países non sabemos como son, entonces estamos en desigualdade de condicións, eso fora de toda dúda. E despois está claro que eso, se entran alimentos, sobre todo carne, produtos animais a baixo precio, vai a repercutir no precio que nos están pagando aquí. Prezos tamén que vos están poñendo contra o límite. Falabaste tamén da PAC. Que vai pasar se vos recortan da PAC?
Pois eu entendo que a PAC naceu para que o consumidor pague uns precios xustos e aceptables polos produtos. Canto máis se reduzca a PAC, vai supoñer que máis van aumentar o precio dos produtos. Se hai moito produto no mercado a precios moi baixos, o que vai desembocar na perda no cerre de explotacións porque non serán rendibles as de aquí. Esa pode ser a consecuencia máis grave, o peche das explotacións? A medio prazo, sí. Todo o mundo entende que se algo non é rentable, hai que cerrar. Pois eso ao final é o que pode pasar. O que non entendo é como Europa está poñendo en mans dun terceiro as cousas de comer. É dicir, non parece moi razoable tendo en conta que ante calquer distorsión mundial que vendo como está o mundo é facilmente ocorrible, que vai pasar cando eses terceiros países sean os únicos que produzcan e nos digan, mira, pois agora é a este precio e esta calidade. Pois moitas gracias, Román, compañeiros. Aí escoitachedes as consecuencias directas que pode ter esta situación aquí nas explotacións gandeiras de Galicia.